Boas tardes. Comezamos xa coa primeira experiencia que temos para a tarde, que innovando na docencia dende a perspectiva de xénero, as pedagogías feministas como elemento clave no proceso innovador no eido educativo. Temos con nos a Milena Villar Varela, da Universidade de Santiago de Compostela. Moitas gracias, Milena. Bueno, moitísimas gracias. Moitísimas grazas a Nieves e a todo o equipo por convidarme a estar esta tarde aquí pois compartindo con todas as compañeras e con todos os compañeros, sobre todo, bueno, esta hora, despois da hora da comida, non? Vou comezar para tratar de axustarme ao tempo. E me gustaría iniciar, bueno, facendo unha breve reflexión, non? Antes de centrarnos xa no propio proceso innovador. É que a educación se está enfrontando cada vez máis a unha crecente demanda de adaptación dos retos sociais e culturais do século XXI, non? Ademais das demandas tecnolóxicas que caracterizan a nosa sociedade, existe unha presión cada vez maior para que os sistemas educativos promovan pois, a igualdade de xénero e a inclusión. Isto está recollido en diversos documentos internacionais. Traigo, bueno, o exemplo dos Obxectivos de Desenvolvemento Sostible, os famosos ODS, concretamente no ODS 4, a educación de calidade, que subliña a importancia dunha educación inclusiva e equitativa, e no ODS 5, que fai referencia á igualdade de xénero, que chama á erradicación de todas as formas de discriminación e de violencia contra as mulleres. É que as pedagogías feministas alíñanse totalmente con ambos os dous obxectivos que acabamos de mencionar, promovendo unha educación transformadora que desafía as estructuras patriarcais, visibiliza as voces das mulleres e das minorías e introduce, entre outros elementos, o cuidado e a propia afectividade como eixos centrais do proceso educativo. Estas metodoloxías non son só innovadoras per se, senón que tamén son necesarias para cumprir co marco legal que sustenta a igualdade na educación, porque recordemos que é unha obriga legal en todas as etapas educativas. Polo tanto, traigo, bueno, dous conceptos clave, de un xa estaredes cansas de oír falar durante toda a mañá, non? O de innovación educativa, pero sí que me quería facer referencia a que a innovación educativa non se debe limitar ao tan só uso das novas tecnoloxías, sino que implica tamén, bueno, a implementación de novas formas de organizar o coñecemento e a relación entre docente e estudante. Referencias de distintos autores, como a de Fulán, destacan que a innovación debe estar ancorada en cambios estructurais profundos que promovan esta equidade de xénero, que promovan a propia inclusión de todas as persoas, unha visión que as pedagogías feministas materializan directamente ao repensar todas esas relacións de poder e o enfoque tradicional da propia docencia. E, por outro lado, temos as pedagogías feministas, non? Que nos di Bell Hooks, que a pedagogía feminista é unha práctica de liberdade que cuestiona todas esas estructuras opresivas tradicionais e que promove unha aprendizaxe colaborativa e equitativa. Polo tanto, as raíces das propias pedagogías feministas beben da teoría crítica, da propia perspectiva de xénero, elementos que son cruciais para a innovación educativa no contexto actual no que nos situamos hoxe en día. Polo tanto, por que é necesario innovar na educación? Bueno, a nivel nacional e internacional, a legislación así o recolle, consideran que a innovación é clave para garantir a equidade e a igualdade no ámbito educativo e na sociedade en xeral. De feito, bueno, diversas leis, como a LOMLOE, que todos coñecemos, subliña a importancia da igualdade de xénero, de incorporar a igualdade de xénero nos nosos quefaceres docentes e da propia educación inclusiva, non? Ademais, tamén promove o desenvolvemento das competencias emocionais e sociais, que vos podes preguntar por que falamos aquí de competencias sociais e emocionais, porque están directamente vinculadas tamén ca perspectiva de xénero e cas pedagogías feministas que hoxe vos traigo eu aquí. Ademais, hai outras investigacións que afirman que a verdadeira innovación educativa debe ir moito máis aló de introducir tecnoloxía. Non se destaca a importancia das transformacións que empoderen non só o profesorado, senón tamén o alumnado e propoñen unha reconfiguración das prácticas pedagóxicas que abordan estas desigualdades estructurais, algo que as pedagogías feministas tamén perseguen. Ui, que me pasei. Entón, por que as pedagogías feministas son innovadoras e por que eu estou falando de pedagogías feministas desde esta perspectiva innovadora? En primeiro lugar, porque rexeitan as dinámicas de poder, sustituindo a xerarquía
pola colaboración e pola propia horizontalidade. Estas metodoloxías visibilizan as experiencias das minorías e desafían as narrativas patriarcais tan presentes. Non? Neste sentido, a innovación educativa real non se limita a técnicas, senón que se basea nunha transformación das propias relacións pedagóxicas. Ademais, retomando a Bell Hooks e a Freire, estas pedagogías tamén contribúen a esta perspectiva, sinalando que a educación debe ser, de novo, ese acto de liberación. Polo tanto, entendemos as metodoloxías feministas como innovadoras e que en relación co marco legislativo, a Axenda 2030 da ONU destaca a necesidade de garantir que todas as nenas, que todas as mulleres poidan acceder a unha educación de calidade, o que tamén require a transformación das propias metodoloxías docentes que se levan a cabo en todas as etapas educativas e, sobre todo, na propia universidade. De feito, investigacións como a de Bolívar sobre prácticas inclusivas afirman que as metodoloxías feministas son especialmente eficaces para reducir as desigualdades dentro da aula, promovendo a inclusión e mellorando o propio rendemento académico de todo o alumnado, en especial o das mulleres e o das minorías. Ademais, cabe sinalar 3 principios básicos das pedagogías feministas no proceso de innovación educativa. En primeiro lugar, o recoñecemento dos suxeitos diversos, é dicir, a necesidade de que nas nosas aulas recoñezamos a diversidade de xéneros, a diversidade de identidades e a diversidade de experiencias. En segundo lugar, o coidado e a afectividade no proceso de ensino-aprendizaxe, xa que son elementos, son componentes centrais da educación que sí que están tremendamente presentes noutras etapas educativas e que desde o ámbito universitario debemos recuperar tamén, xa que beneficia o desenvolvemento emocional do alumnado, mellora o proceso de ensino-aprendizaxe e mellora, por tanto, o seu propio rendemento académico. E, por suposto, a participación democrática. Non xa a propia Lonloe así o recolle ao longo do seu texto, destacando a importancia de formar a cidadás activas e participativas, contribuindo, en consecuencia, ao desenvolvemento crítico do propio alumnado. Polo tanto, despois de contextualizar todo isto un pouquiño, un dos elementos innovadores que traigo e que fomos creando desde a Facultade de Ciencias de Educación é o que denominamos a didáctica desde a perspectiva feminista no ámbito universitario, xa que supón un enfoque pedagóxico transformador, como que estábamos comentando a toda agora, que busca non só a igualdade de xénero, senón tamén a inclusión e a equidade dentro da propia educación superior. Este enfoque supón reconfigurar todas esas dinámicas de poder das que viñamos falando, o propio currículum, as relacións que se dan dentro da aula, dentro do propio centro educativo, das facultades e as prácticas de ensino que desenvolvemos para integrar unha perspectiva crítica e unha perspectiva xusta de xénero. Vamos ir vendo cada unha destas experiencias, despois no debate podemos tamén afondar en cada unha delas. E o primeiro que propoñemos desde a nosa facultade é unha revisión crítica do currículo, unha revisión crítica dos plans de estudo. Non? É dicir, a universidade adoita reproducir o canon dominante, onde o coñecemento producido por homes brancos cis de contextos occidentais é central, nos guste ou non nos guste. Polo tanto, a didáctica feminista o que establece, o que require é revisar os materiais de estudo para garantir a inclusión de voces femininas do colectivo LGBT de diferentes culturas. Como aplicamos isto? Como levamos isto á práctica? Pois revisando as lecturas obrigatorias, a bibliografía básica e complementaria de cada materia e sustituindo ou complementando aquelas só escritas por homes con textos tamén de outras autoras, persoas non binarias ou outras minorías. Tamén incorporando temas relacionados co feminismo, en absolutamente todas as materias se poden incorporar temas vinculados, tamén coa igualdade de xénero, ca propia interseccionalidade nas diversas áreas. E, ademais, organizar debates, organizar discusións sobre a invisibilidade de certas figuras históricas ou científicas como as mulleres, as minorías raciais, nos propios materiais didácticos que empregamos. En segundo lugar, abordamos tamén as metodoloxías participativas e colaborativas. É dicir, a didáctica feminista aposta por metodoloxías que fomentan a participación activa e a participación tamén equitativa de todas as persoas estudantes, promovendo un espazo horizontal nas aulas, nas propias facultades, onde o profesorado e o alumnado co-crean en conxunto o propio coñecemento. Como aplicamos isto na aula? Bueno, en primeiro lugar, introducindo
metodoloxías como, por exemplo, a clase inversa, non? Onde o alumnado traballa de forma autónoma sobre certos contidos para despois analizalos e debatilos colectivamente na aula. Tamén fomentando traballos en grupo e proxectos colaborativos que fomenten esa cooperación sobre a competitividade, que prima a colaboración sobre a competitividade, asegurando tamén a diversidade nos distintos grupos de traballo. E, por suposto, introducindo debates, mesas redondas, seminarios sobre temas de xénero, sobre temas de igualdade, onde o alumnado pode expresar as súas opinións, experiencias propias e reflexionar tamén sobre temas de desigualdade. Por outra banda, en terceiro lugar, tratamos de favorecer unha deconstrución dos roles de xénero tradicionais na aula. É dicir, na universidade é común atopar nas nosas aulas a alumnado que segue a reproducir estereotipos de xénero, a veces conscientemente, a veces inconscientemente. Por lo tanto, a didáctica feminista busca a deconstrución destes estereotipos a través de reflexión crítica. Como podemos facer isto? Bueno, propoñendo tarefas e actividades onde o alumnado pode reflexionar sobre estes estereotipos nas respectivas disciplinas. Por exemplo, pedir a estudantes de enseñaría que investiguen a fenda de xénero no seu campo, a estudantes de ciencias sociais, da comunicación, que analicen os estereotipos de xénero tamén presentes nos medios de comunicación, como fai, por exemplo, Yolanda Domínguez, no ámbito da propia comunicación, e crear, sobre todo, e isto é tremendamente importante, espazos seguros nas aulas para abordar temas relacionados coa identidade de xénero, a sexualidade e a discriminación sen xuicios e sen estigmas tamén. En cuarto lugar, como outro das claves da didáctica da perspectiva feminista, nos atopamos co fomento do pensamento crítico interseccional. É dicir, unha didáctica feminista na universidade debe recoñecer a intersección do xénero con outras categorías da opresión, como pode ser a raza, como pode ser a clase, a discapacidade, a orientación sexual, a identidade de xénero, etc. etc. Este enfoque axuda a comprender que as desigualdades son complexas e que non se deben entender de forma aillada, senón que están tremendamente interrelacionadas. Polo tanto, como podemos aplicar isto nas nosas aulas? Integrando esta interseccionalidade nos contidos de todas as disciplinas, abordando como as diferentes formas de opresión interactúan. Por exemplo, nunha clase de Dereito discutindo como a normativa legal impacta de xeito diferente ás mulleres racializadas ou ás persoas con diversidade, non? Tamén é importante incentivar que o alumnado realice proxectos de investigación ou traballos de fin de grau, de fin de máster, que analicen temas interseccionais como a discriminación de xénero no propio traballo, pero tamén a racionalización deses procesos, non? Ademais de fomentar a análise de casos prácticos, onde o alumnado pode aplicar un enfoque interseccional para comprender a realidade. Non nos podemos esquecer de outro elemento fundamental no deseño curricular, como é a avaliación, non? A avaliación debe ser inclusiva e formativa. É dicir, a avaliación feminista non se centra exclusivamente nos resultados académicos, senón tamén en todo o proceso de ensino-aprendizaxe, na participación, nas habilidades sociais, e busca recoñecer a diversidade de formas e aprender atendendo aos diferentes ritmos e estilos de aprendizaxe de cada alumno ou de cada alumno. Como podemos levar isto ás nosas aulas? Bueno, incorporando métodos de avaliación variados que non se limiten só a exames, empregando avaliacións mediante rúbricas, autoavaliación, avaliación entre iguais, cartafoles, que recollan o desenvolvemento do alumnado ao longo do curso, atendendo ás súas circunstancias e á súa propia identidade, valorando tamén as competencias colaborativas e sociais do alumnado, ademais dos coñecementos técnicos, recoñecendo o traballo en equipo e abordando a resolución pacífica de conflictos, evitando prácticas competitivas que poidan crear desigualdades dentro do grupo e fomentar a avaliación continua e formativa. Tamén queremos na necesidade de crear espazos seguros para a diversidade. Xa se comentou antes dentro de algún destes principios. E que a educación universitaria pode, en algunhas ocasións, ser un espazo alienante para persoas de identidades diversas, especialmente no que respecta ao xénero e á propia orientación sexual. Polo tanto, a didáctica feminista, desde a perspectiva feminista, promove a creación de espazos seguros para que as persoas se sintan apoiadas e escoitadas. Como podemos conseguir isto nas nosas facultades, nos nosos centros? Bueno, establecendo espazos de diálogo onde se poidan abordar temas como a violencia de xénero, a identidade sexual ou as discriminacións que experimentan ou que viven no campus. Tamén garantindo que nas aulas se respeten todas as identidades de xénero, utilizando a linguaxe inclusiva e respetando tamén os pronomes referidos ao
ao alumnado, que no noso campo, na nosa universidade temos un protocolo ao respecto, e promovendo tamén actividades extracurriculares como charlas, grupos de apoio sobre temas de diversidade e inclusión. Tamén é importante incorporar a perspectiva feminista na investigación académica, incentivando que o alumnado investigue en temas de xénero desde unha perspectiva crítica, pois fomentando eses proxectos de investigación, eses TFGAs, eses TFMs en cuestións de igualdade, de feminismos, interseccionalidade e propondo metodoloxías feministas na investigación académica que recoñezan a importancia do contexto, porque estamos constantemente recibindo influencias da nosa contorna, non? Que teñan en conta tamén a subxetividade, a ética nos procesos de recollida e análise de datos e organizando seminarios e conferencias dentro da propia universidade sobre temas como os que estamos abordando neste momento. En penúltimo lugar, e non por elo menos importante, é fundamental a formación en perspectiva de xénero para o profesorado. Se queremos desenvolver unha didáctica desde a perspectiva feminista, é necesario que o profesorado este formado ao respecto. Polo tanto, que propoñemos? Pois solicitar cursos de formación tamén en igualdade e feminismo ao profesorado universitario, promover que o profesorado revisemos as nosas prácticas docentes para poder identificar ou erradicar posibles actitudes ou prexuizos sexistas que transmitimos a través do currículum oculto de maneira inconsciente e crear tamén grupos de traballo e redes de apoio entre o profesorado sensibilizado tamén nestas áreas. E, por suposto, por último, e non menos importante, a inclusión da educación emocional e do coidado. Que a educación universitaria, a veces, tende a centrarse exclusivamente no desenvolvemento intelectual, deixando de lado a educación emocional e o coidado, que son centrais na pedagogía feminista e que están tan presentes noutras etapas educativas. Polo tanto, que pretendemos? Que se creen espazos de reflexión sobre as emocións e o cuidado nas dinámicas de clase, promovendo unha atención ao benestar emocional do alumnado, incorporando o valor, o cuidado como valor nas interaccións entre profesorado e alumnado e nas relacións entre os e as estudantes entre sí, evitando esa dinámica competitiva e individualista e organizando sesións ou charlas que aborden a saúde mental, a empatía e o cuidado como elementos fundamentais nun entorno educativo inclusivo. Polo tanto, na nosa propia facultade tratamos de incorporar isto a algunhas materias. Aquí en concreto vos traigo unha das materias que se desenvolve no segundo curso do grau de mestre ou mestre en educación infantil. Vos traigo a materia de observación e análise, escola e contexto, na que se pretende proporcionar ao alumnado as pautas necesarias para que sexan capaces de observar na súa práctica docente como deben observar, que instrumentos deben empregar para realizar esa observación, analizar e demais. Entón, aquí vos recollo algún dos obxectivos, hai moitos máis, pero algúns dos obxectivos que desde a perspectiva feminista se pretenden lograr. Por exemplo, non nos vamos a ler todos, pero recoñecer e analizar a importancia da perspectiva de xénero no ámbito educativo, comprendendo como as dinámicas de xénero influen na ensinanza e no aprendizaxe, ou deseñar un plan de observación que contemple os aspectos relevantes desde a perspectiva de xénero, establecendo preguntas de investigación claras, obxectivos específicos, etc. etc. É dicir, tratábase dunha materia na que simplemente se tiña en conta as interaccións entre a escola, a propia contorna, a comunidade, a administración, se lles ensinaba ao alumnado a deseñar instrumentos, a aplicalos e a analizar os datos. Decidimos darlle unha volta, integrar a perspectiva feminista, a didáctica desde a perspectiva feminista, e non só de xeito transversal ao longo de todo o proceso, senón tamén a través de un tema específico na propia materia. Así, vamos analizando todos os contextos que influen á propia escola, é dicir, como influe a comunidade, a contorna, as familias, os concellos, as entidades, desde esa perspectiva feminista, analizando como o sistema patriarcal influe directamente no noso quefacer como docentes e no rendemento académico e no quefacer do propio alumnado e, evidentemente, o deseño dos instrumentos e a análise tamén dos propios instrumentos se fan desde esa perspectiva feminista. Vos vou poñer algún exemplo dos contidos que traballamos na mesma, non? En primeiro lugar, para conceptualizar neste tema, abordamos todo o vinculado co patriarcado, cos conceptos clave.
abordamos o patriarcado na sociedade galega ao longo da historia, desde a prehistoria hasta a actualidade, facendo especial fincapé na influencia do sistema patriarcal nas institucións educativas e como condicionou tamén isto a incorporación das mulleres ao sistema educativo. Repito, isto non se abordaba antes, non estaba recollido na memoria do título de maneira previa, non? Despois, facemos distintas dinámicas que vos comentaré a continuación, e afondamos xa directamente en que é a educación, que son as pedagogías feministas, como foi evolucionando, nos distintos modelos de organización escolar desde a perspectiva de xénero, que en moitas ocasións non se contemplaban, é dicir, empezamos a diferenciar aquí na escola segregada, a escola mixta e a escola coeducativa, afondamos tamén no currículo na escola coeducativa, tanto no currículo explícito e no oculto, analizando os contidos que están presentes no propio decreto, na etapa de educación infantil, se son sexistas, se non son sexistas, e tamén como transmitimos ao profesorado, moitas veces de maneira inconsciente, eses prexuizos, eses estereotipos de xénero, non? A posteriori de todo isto, lle ofrecemos ao alumnado unha serie de pautas para a observación desde a perspectiva de xénero que atenda tanto a como se organiza a propia escola na etapa de educación infantil, como se estructura, como son os espazos, como é o clima de centro, como é o clima da propia aula, analizamos os materiais didácticos desde a perspectiva de xénero, analizamos a linguaxe, etc. É dicir, incorporamos a perspectiva feminista a todos os elementos obxecto de estudo por parte do propio alumnado. E, por suposto, lle ofrecemos tamén pautas e propostas coeducativas para incorporala unha vez rematada a propia observación. Agora vos explicarei tamén por que facemos isto. Vos traigo aquí algunhas ideas de como fomos incorporando isto. Na imaxe do fondo de todo, que pon ring, salgan todos al recreo e nosotras, isto derivou de unha charla. Eu, antes de dar clase na universidade, pasei por outras etapas educativas e un suceso que a mí me marcou persoalmente foi o feito de que, estando nunha clase de segundo de primaria, cando lle dixen que salían todos ao recreo, saliron os rapaces, e as rapazas se quedaron na aula mirando para min como: profe, que... E nós? Eu, vos dixen que sairades ao recreo. Non, dixeches, saíde todos ao recreo, pero e nós non dixeches todas. Entonces o meu cerebro, fai anos, dixo: uau, algo estamos facendo mal tamén aquí. Non, a importancia da linguaxe. A linguaxe é clave para isto. Se nos fixamos nos documentos de centro, incluso nos documentos que moitas veces circulan no ámbito universitario, están formulados desde unha linguaxe sexista. Se ven nos últimos anos, se foi mudando un pouco todo isto. Por iso, non iba a traer isto, pero ao final decidí traelo, porque na propia aula, como alumnado, vai ter que observar o contexto, todos os materiais didácticos e os recursos didácticos, e traigo algúns exemplos do que se está utilizando a día de hoxe na etapa de educación infantil. E, persoalmente, cancións que digan, como as que recollo aí, pois nos poden chamar a atención, non? Me quero casar con unha señorita deste lugar que sepa coser, que sepa bordar, que sepa la tabla de multiplicar. Ou, don Federico mató a su mujer, la hizo picadillo y la echó en la sartén. La gente que pasaba olía a carne asada. Era la mujer de don Federico. Ou, soy capitán de un barco inglés y en cada puerto tengo una mujer. Claro, son cancións que se siguen traballando na etapa de educación infantil, infantil e primaria. E estas a mí me preocupan persoalmente, e tamén traballamos cancións que non están aplicadas para a etapa de educación infantil, pero que as crianzas chegan con elas a aulas, non? Cancións vinculadas con reggaetón e con outros movementos nos que denigran totalmente á muller. Entón, proporcionámoslle ferramentas ás nosas alumnas e aos nosos alumnos para actuar frente a estas situacións. Os refráns, que é moi habitual traballar refraneiros, non? Nestas etapas. Que ambiente quiere te hará llorar, o de la mala mujer no te guíes e de la buena no te fíes. Estes refráns están incorporados na nosa educación infantil e primaria. De feito, no práctico, cando as miñas alumnas van a práctico, lle pido, por favor, analizade este tipo de recursos e a que me din que un pouco máis actualizados, non? Porque os refráns que traigo aquí, xa non son tan actuais, pero siguen estando presentes. Non? Ou nos libros de texto, que di: Raúl vendió en un año 480 bicicletas de montaña, 390 de carreras, bla, bla, bla.
cuántas bicicletas máis que motos vendía o Raúl, e as mulleres, mamá hizo un pastel, bla, bla, bla. É dicir, están os libros de texto, a través do currículum oculto, establecendo roles de xénero para mulleres e para varóns. O resto das identidades non as contemplan, pero para mulleres e para varóns establecendo estes roles, non? Ou aquí un libro que, bueno, traballo sobre todo co alumnado de primaria ou de secundaria, grado de primaria e máster universitario, que di que la incorporación de la mujer al mundo laboral ha incrementado considerablemente la oferta de trabajo disponible. E outro caso que decía, bueno, que o feito de que a muller se incorporara ao traballo, non o trouxen aquí, pensei que o traía, era a causante das altas tasas de paro. Bueno, cando menos sorprendente tamén como os libros de texto reproducen estes discursos tremendamente patriarcais. E, bueno, xa nada que contar con respecto ás princesas Disney, que tamén analizamos os estereotipos presentes aí. Que en moitas ocasións o propio alumnado non é consciente disto hasta que o vemos na aula. Outra dinámica que facemos vinculada co libro de Mujeres de Isabel Ruiz Ruiz, que ten xa un montón de edicións por se vos interesa, é que cando lles estou empezando de maneira previa a explicarlles a influencia do sistema patriarcal no ámbito educativo, lles pido que realicen unha táboa con distintas columnas nas que teñen que escribir referentes nas distintas áreas. Non na área máis científica, máis técnica, nas artes, na literatura, no ámbito educativo. E, sorpresa, a maioría dos referentes son varóns. Cando lles digo por que non escribiron máis mulleres, reflexionan, profe, pero sí que sabemos mulleres. Bueno, e adiviñades que mulleres escriben? Frida Kahlo, Rosalía de Castro e Concepción Arenal. Non hai máis mulleres ao longo da historia. Isto é co que nos estamos atopando nós no ámbito educativo, o que resulta tremendamente preocupante. Por iso, desde todas as áreas e desde o sistema universitario é fundamental que visibilicemos as mulleres referentes. Tamén, analizamos distintos recursos audiovisuais, e que quero deixar tempo para o debate. Un deles é a película de La vida de Mona Lisa, que está arriba de todo, á dereita, na que analizamos os estereotipos tamén presentes no ámbito universitario nun contexto de universidade meramente dedicada para mulleres, non? E comparamos, o que acontece aí ca universidade actual. Outro exemplo son as obras de Chimamanda Ngozi Adichie, que son maravillosas, de todo deberíamos ser feministas, e a última, del peligro de la historia única, que a vinculamos tamén ao proceso observacional e a vinculamos coa necesidade de observar desde os afectos, de forma cooperativa, colaborativa, deixando atrás calquer sesgo de xénero, non? Contrastando ca historia que nos conta Ngozi Adichie ao longo da súa vida e como contrasta coa historia que contaron habitualmente as persoas encargadas de difundir, non? Os varóns ao longo da historia. Outra práctica que lles encanta é a visualización de dous vídeos, os dous vídeos que aparecen aquí na esquiniña, que non nos trouxen porque tiñamos moi pouquiño tempo. O de abaixo de todo é El vestido nuevo, que conta fundamentalmente, é unha curtametraxe moi pequeniña, que conta a historia deste neno que vai un día ao cole vestido con ese vestido rosa. E é un día no que é entroido. Entón, todas as persoas teñen que levar na súa mochila os disfraces para a tarde. E van disfrazados de cadeliños. Entón, cando el chega vestido, así co vestido rosa, todo o mundo, empeza un revuelo tremendo, incluso a propia profesora lle riñe por vir vestido así, que sabía que disfrazar, vai a dirección, o acaban expulsando e ven seu pai a recollelo, non? E desde unha vez que se van, aparece unha escena como a profesora encontra a súa mochila que se esqueceu aí, a abre e, sorpresa, o disfraz tamén o traía o disfraz de cadeliño para a tarde. É dicir, non viña disfrazado con un vestido rosa, viña vestido porque así é como se identificaba, non? E en contraposición analizamos tamén unha pequena parte dun capítulo de La vida secreta de los niños, de como un neno, Pablo, chega novo a ese cole
e vai directamente ao rincón dos disfraces e se quere disfrazar de Frozen. Entón, o resto dos compañeiros e das compañeiras, bueno, apoia, as profesoras tamén, e tratamos de contrapoñer as dúas posturas porque son dúas situacións que se poden atopar totalmente na aula. Analizamos como actuaron as docentes, como actuaron as compañeiras e os compañeiros e como levarían a cabo os procesos de observación e en que se fixarían neses procesos de observación. Evidentemente, en todos estes elementos, dinámicas que vos estou contando, están aplicando as pautas de observación. Recordemos que é unha materia de observación, análise e contexto. Entón, están observando, están empregando listas de control, escalas de estimación, notas de campo, diario de sesións, pero a vez que aprenden eses contidos que aparecen na propia memoria do título, están adquirindo tamén outro tipo de aprendizaxes vinculado coas propias pedagogías feministas. E a última, que personalmente me encanta, é un roleplay no que lle atribuímos a cada grupo de alumnado un tipo de escola, en base aos modelos de organización escolar. Escola segregada, escola mixta e escola coeducativa. E 3 escenas. Unha escena é xogos no patio, outra escena clase de educación sexual e outra escena unha sesión de clase aleatoria. E teñen que interpretar estas escenas, as compañeras e compañeiras teñen que adivinar de que tipo de escola se trata e teñen que registrar todo observado, analizalo desde a perspectiva feminista e propoñer, bueno, solucións. E a verdade é que con esta dramatización podemos percibir claramente, bueno, que as súas aprendizaxes son tremendas e son moi relevantes. E un proxecto final da asignatura, que a verdade tuvemos resultados moi interesantes, consiste en observar un contexto vinculado ao alumnado de educación infantil. En moitos casos, escolas. Agora, se nos complicou un pouco con todas as solicitudes de permisos á Xunta, por iso ofrecemos non só a posibilidade de observar escolas, senón tamén parques infantís e outros contextos, aplicando todos os contidos. Teñen que elaborar os instrumentos, teñen que analizalos e todo desde a perspectiva feminista. Teñen que analizar os contextos onde se desenvolve a infancia, non planificando, desenvolvendo a observación, analizando os resultados e elaborando os informes. E proporcionándolle despois eses informes, no caso das escolas, ás docentes que permitiron, que facilitaron esa observación. E a verdade é que obtivemos resultados tremendamente interesantes que moitos centros educativos, de educación infantil, neste caso, nos agradeceron porque non eran conscientes dos estereotipos de xénero, dos prexuizos, da organización patriarcal da propia escola, hasta que o alumnado foi ali a observar. É dicir, é habitual, non? Vivimos nunha sociedade tremendamente patriarcal e de forma inconsciente perpetuamos este sistema. Por iso, cando falamos das pedagogías feministas, o consideramos como algo innovador. Non porque sea innovador per se, senón porque é algo que non se está facendo na realidade e que é necesario realizar. É necesario para poder innovar, para poder avanzar e lograr unha sociedade máis xusta e equitativa. E estamos tamén planteándonos xa para o seguinte curso académico realizar un proxecto de aprendizaxe e servizo na que involucremos este traballo final desta materia con outra materia que imparto eu tamén de deseño e desenvolvemento curricular, no que a partir de todas esas observacións podamos facer un deseño curricular atendendo aos contidos do currículum e elaborar tamén unha guía de boas prácticas aos centros educativos personalizada, contextualizada ás necesidades observadas de cada centro educativo, devolvéndolle tamén á comunidade e a esas escolas que contribuíron con nós todos os esforzos pola propia acollida e axudándoles a incorporar tamén esta perspectiva. Polo tanto, para ir rematando, o que nos observamos a partir da metodoloxía, da incorporación da didáctica da perspectiva de xénero é un forte impacto no propio ámbito educativo. É dicir, as escolas que aplican estas pedagogías feministas e enfoques inclusivos de todas as etapas educativas, incluso no propio ámbito universitario, resistran non só unha maior satisfacción do seu alumnado, senón tamén maiores tasas de rendemento académico. E estas metodoloxías, ao traballar tamén a afectividade, ao traballar o cuidado, o establecemento de vínculos, promoven unha maior participación de todo o estudantado, especialmente daquele estudantado que se atopa en situacións de vulnerabilidade, como pode ser, en algunhas ocasións, minorías ou o propio colectivo LGBT, o caso das mulleres nalgunhas áreas STEM.
Que acontece? Bueno, que a veces nos atopamos con algúns desafíos para a súa implementación, non? En primeiro lugar, as propias resistencias institucionais e culturais. Ao final, as institucións educativas siguen moitas veces arraigadas en tradicións patriarcais difíciles de romper. En moitas ocasións tamén continuamos reproducindo esas desigualdades sociais. Polo tanto, consideramos que é fundamental sensibilizar e a formación non só inicial, senón a formación continua de todo o profesorado de todas as etapas educativas nestas perspectivas feministas, de maneira específica e de maneira transversal. E, por suposto, é fundamental un maior incremento de recursos. Se ben existen distintas políticas educativas, estas non están o suficientemente desenvoltas e, en moitos casos, non contan ca falta de formación do profesorado nas outras etapas educativas. Polo tanto, é fundamental unha maior cantidade de políticas e recursos adecuados para apoiar este tipo de reformas e crear tamén comités especializados en igualdade e en innovación. É dicir, que igualdade e innovación vayan da man. E xa para rematar, onde nos situamos? Bueno, temos claro que as pedagogías feministas promoven esa educación máis inclusiva e equitativa, que hai unha serie de desafíos que temos que comenzar a afrontar e que o marco legislativo, a priori, parece favorable, porque se establece como unha obriga en todas as etapas educativas. Cara onde queremos ir? Bueno, en primeiro lugar, nos gustaría facer un chamamento á acción. É imprescindible que as docentes, que a administración e as autoridades educativas se comprometan de maneira conxunta a impulsar esta transformación. De feito, Freire e Hooks, que moitas veces recurro a elas, nos comentan que a educación é un acto político, que pode ser unha ferramenta tremendamente poderosa para a emancipación social. Polo tanto, innovar desde unha perspectiva feminista é un camiño cara a unha educación que non só responde ás demandas do século XXI, como comentaba ao principio, senón que tamén contribúe á construción dunha sociedade máis equitativa. E a modo de reflexión final, cabe sinalar que a innovación na docencia desde estas perspectivas feministas non é simplemente un enfoque alternativo máis, non, senón unha necesidade tremendamente urxente para un sistema educativo comprometido coa xustiza social, comprometido coa propia ética. As pedagogías feministas, ancoradas nunha rica tradición intelectual e apoiada polos diversos marcos legislativos sólidos, ofrécenos as ferramentas para avanzar cara a unha educación máis inclusiva, máis equitativa, transformadora e, sobre todo, xusta. Polo tanto, o reto agora é asumir o compromiso de poñelas en práctica, superando as barreiras que poidan ir xurdindo e traballando cara a ese futuro educativo máis igualitario para todas, para todos e para todas. E con isto nada, simplemente agradecervos a vosa atención despois da comida e que estou a voso dispor para todas as consultas que queirades realizarme. ¿Se me oye? Sí. ¿Se me oye igual? Para grabación. Ah, para grabar, que quede grabado. Vale. Bien, vamos a ver. Yo me llamo Cristina Castillo. Soy catedrática de universidad de la Facultad de Veterinaria. Soy veterinario. No soy veterinaria, soy veterinario. Entonces, muchas de las cosas, ya te digo, me han servido, me han dado mucha información. ¿A qué te refieres de patriarcado? El patriarcado opresor. Vamos a ver, las ciencias veterinarias datan de 250 años. Evidentemente, no podemos hacer un revisionismo de la historia con los ojos de hoy, porque de aquellas eran los hombres los que tenían el acceso a las facultades. Se fueron incorporando mujeres e incluso he publicado un último artículo sobre mujeres, figuras ocultas en el tema del cambio climático, donde Fourier y numerosos físicos conocidos eran relevantes y había mujeres que quedaban ocultas hasta el 2011. Pero, vamos a ver, ¿el patriarcado a qué te refieres? Porque una cosa es la historia, cómo se forman las situaciones, y otra cosa es la visión que damos hoy. En mi carrera, en la carrera donde estamos, en veterinaria, actualmente hay más mujeres que hombres.
La orientación sexual o tal es lo que menos nos importa. Y te voy a decir por qué. Porque nosotros buscamos, uno, cuidar de la salud de los animales, cuidar de la salud pública y tener una serie de habilidades para desarrollar la capacidad que se otorga a un veterinario. El que vale, vale. El que no vale, no vale. Por tanto, no me cabe la educación feminista. O sea, sí que vale en el sentido de que una mujer, ahora mismo hay más, se ha hecho ya muy común que haya mujeres veterinarios, y tienen que enfrentarse al campo. Entonces, ahí sí que se les enseña herramientas de que, oye, no permitas que nadie te pise, si no llegas a coger la alzada de un caballo, te subes a un banco y sin ningún complejo, pero también he visto hombres temblar ante un caballo y mujeres con la mitad de altura cogerlo. Yo no aplico segregación, ni terminología, ni metodología feminista. El que vale, vale. El que no vale, no vale. El que sana un animal, lo sana. El que no, no lo sana. No hay perspectiva de género. Y soy directora de tesis de una mujer musulmana, que sí que habría que tener una gran consideración hacia esos países. En este sentido, aquí podemos llorar por un ojo. Pero esta mujer vino de Irak porque en su país, si no iba a Europa, no podía promocionar. Y la ayudé. Y sin embargo, lo mismo que te digo que hay cosas por las que no voy a hacer, te digo que la ayudé porque si no, en su país no podía promocionar. Tenían prioridad los hombres para hacer una tesis doctoral. Ahí es donde habría que hacer hincapié. Y ahí sí que habría que hacer la mirada y abrir las manos hacia este tipo de mujeres formadas y que la Universidad de Santiago de Coruña abra las oportunidades a este tipo de mujeres. Aquí lloramos por un ojo. Es lo que yo pienso. Yo cuando hago un crucigrama, o por ejemplo como método didáctico para memorizar, el que lo hace. Aprueba el que aprueba. Suspende el que suspende, el que no llega al número. Me da igual si es hombre, mujer o lo que fuere. Que se le potencia a una mujer que vas a ir al campo y que ahora cada vez menos. Pero, o sea, es que, porque patriarcado, ¿qué es frente a matriarcado? Porque tampoco quiero eso, ¿eh? Yo no quiero el matriarcado. ¿Qué pasa? ¿Que por ser hombre ahora está penalizado frente a mujer? No. Si vales, vales. Si no vales, no vales. En animales existe solo dos sexos, femenino y masculino. Entonces, en nuestro campo es muy difícil de aplicar los conceptos que nos has dicho. Y bueno, me he quedado. Yo todo lo que estabas hablando de ideología es cuestión de respeto, por Dios. Es cuestión de respeto y de sentido común. Quien no lo tiene, me da igual como si lo reciclas y lo metes en una trituradora. Va a seguir igual. Es respeto. Bueno, moitas grazas pola intervención. Realmente o que queremos que as pedagogías feministas é iso, garantir unha equidade e igualdade entre todas as persoas que destaquen polo seu valor, pero que non se penaliza ninguén polo seu xénero, pola súa orientación ou pola súa identidade, que segue pasando na sociedade actual. Aínda que non o percibamos nas aulas, sigue pasando. Evidentemente, houve unha evolución tremenda dende a ver, os estudos que temos desde a Idade Media, sobre todo, houve moitísimos avances, desde os anos 80, 90, é dicir, cambiou enormemente. Temos acceso e, aparentemente, a sociedade é máis igualitaria. Que pasa? Que o sistema patriarcal que defendemos, que nos socializa e demais, sigue presente e busca novas formas para introducirse. É dicir, por exemplo, un caso moi sinxelo para que vexamos, non? A violencia de xénero, non? A violencia machista. Se ven, fai anos, nos 2000 aproximadamente, incluso 2010, 2012, as maiores tasas de violencia de xénero se centraban tamén nesa parte física. Habitualmente a violencia de xénero na parte física é minoritaria. O que máis abunda é a violencia psicolóxica, a violencia de control. De feito, en estudos recentes que fixemos, bueno, poño este exemplo porque parece que é como máis se entende mellor. Estivemos facendo un estudo con adolescentes, fai 2 anos e medio, 2 anos que o rematamos,
sobre a violencia de xénero 2.0, non? Entón, o que nos atopamos era iso, que era residual a violencia física, pero que é tremendo é a violencia de control, a violencia de dominación. E non digo que sexan, sobre todo, os varóns sobre as mulleres, senón eran varóns cis hetero tamén sobre o resto das persoas. E había diferencias tamén nas violencias, porque tamén analizamos as violencias das mulleres, das rapazas, hacia os propios varóns. E elas se centraban máis en violencias vinculadas co como decilo, cos mitos do amor romántico. Non de, se non ten celos é porque non me quere de verdade, ten que estar celoso. É dicir, se seguen perpetuando esas violencias por ambas partes que ao final responden a que o sistema patriarcal durante anos nos foi inducindo, non? De as mulleres máis pasivas, o home provedor, etcétera, etcétera, etcétera. É dicir, podemos aplicar a perspectiva que queiramos e non podemos entender o sistema patriarcal como fai moitísimos anos, non? De feito, recentemente fixemos tamén unha investigación sobre acoso sexual na universidade e nos percibimos que sí, é dicir, no 90 e pico % dos casos non existe, pero sigue existindo, non? Violencia física, agresións sexuais, moi pouquiñas, pero siguen moi presentes elementos como tocamentos sutís, o humor sexista, o humor transfobo, é dicir, están tremendamente presentes tamén e causan, ademais, moitísimas problemáticas no noso alumnado, en nós mesmas como profesorado, porque non é só de profesorado a alumnado, tamén é de alumnado a profesorado, entre o profesorado e entre o propio alumnado. E, ao final, son dinámicas que beben dese sistema patriarcal que ao gallá pudera coincidir totalmente contigo en que non existe, pero lamentablemente, ao estudar isto, sí que nos estamos dando conta de que sigue estando moi presente. Incluso se siguen invisibilizando mulleres STEM, que nas ramas STEM, non? Que eu che quería preguntar tamén, xa por curiosidade, aproveitando, se visibilizades e ofrecedes tamén textos de autoras nas distintas materias, bibliografía, investigación, por saber un pouquiño como está o tema tamén nesa rama, porque a descoñezo un pouco. En el caso nuestro de veterinaria, ¿vale? Es una ciencia, digamos, general. Patriarcado, o sea, vamos a ver si las primeras investigaciones fueron hechas por hombres, ahora hay muchas mujeres investigadoras, ¿de acuerdo? Están saliendo a la luz. Sí que matriarcado también en el campo, en el rural, existe el sistema del matriarcado, ¿vale? Que a veces la mujer desconfía de la mujer. Bien, en el cual también tenemos agresión sexista, la agresión a veces verbal de un profesor hacia un alumno porque tiene unas capacidades que no corresponden. También habría que contemplarlo. Vamos a ver, ya te digo, yo trabajo, el CIS, yo es que solo lo sé para química. ¿El CIS qué es eso? ¿CIS qué? ¿Cisgéneros o qué es? Es que las ovejas son ovejas y los caballos son caballos y las yeguas son vinculado yeguas. coa identidade de xénero, se te sintes identificado co xénero asignado ao nacer. Se o teu xénero e o sexo, claro, pero simplemente era por curiosidade, o de se nas asignaturas estades incorporando a mulleres na bibliografía. Ya lo sé, ¿sabes? Entonces nosotros evidentemente no somos caballos, somos docentes y yo trabajo con alumnos y con alumnas y yo lo que busco es una efectividad, busco una efectividad de sanar un animal, ir a un matadero y que sepan distinguir una canal. También que tengo que contemplar, o sea, con los veganos o los animalistas, pues no estudies veterinaria, no puedo tener esa sensibilidad, porque entonces no estás cumpliendo la función que se encomienda a la carrera. ¿Me explico? No me vengas con que eres vegano, porque entonces no cumples la función de esa carrera. Entonces a lo mejor no se puede generalizar. Sí que se debe exigir respeto. El respeto es básico, pero es que entonces a lo mejor estás en el sitio equivocado. Bueno, creo que temos perspectivas diferentes aí que podemos debatir tamén despois por si outras, porque nos estamos indo un pouquinho da conversación. Sí, yo ya dejo, pero vamos, que te quiero decir que no se puede generalizar, ¿vale? Sino que patriarcado ahora mismo predominan las mujeres en veterinaria y las mujeres las puedes encontrar tan efectivas y eficaces como un hombre y tan resueltas. Quizás también es competencia del profesorado imponer a la mujer seguridad en ella. Y ya...
Hola, Milena. Quería agradecerche me gustoume moito a túa intervención. E quería preguntarte sobre se traballades tamén sobre a hipersexualización, perdoa, vale, perdoa. Quería preguntarte se tamén traballades sobre, se tedes datos sobre a hipersexualización das nenas. Se traballades, que notades? Que as nenas están... Ui, perdón. Hai unha Aí, se escoita? Sí. Evidentemente que hai unha hipersexualización por parte das nenas, pero desde a máis tenra infancia o xeito en como as familias as visten para responder tamén a ese canon de beleza cis heteropatriarcal e tamén por parte dos nenos. É dicir, unha sexualización tremenda por parte delas e tamén nos varóns, non, por responder tamén ao canon de beleza normativo establecido para os propios nenos. É dicir, en ambos xéneros é impresionante o que estamos detectando na etapa de educación infantil e de primaria especialmente, que é onde poñemos o foco. E, bueno, temos tamén investigacións ao respecto, por se che interesa, che podemos compartir tamén algunha cousiña. Vale, moitísimas pero grazas. Importantísimo eso tamén.